hai que ir pensando no fin de semana e non esquecer que este sábado, 9 de xuño, hai unha cita co deporte popular e a natureza. A carreira popular de Carballedo entre Carballos Centenarios pecha o seu prazo de inscripción o xaober 7 ás 12 da noite. O xeito de facelo é a través da páxina web championshipnorte.com ou no Concello de Carballedo. Hai opcións e distancias para todas as idades, así como agasallos para todas as corredoras e corredores, ademais dos suculentos premios dos tres mellores clasificados na categoría feminina e na masculina. Para os máis pequenos, ademais do percorrido deportivo no casco histórico, haberá animación paralela ao tempo no que transcorre a prova absoluta. Na barrela terá a oportunidade de practicar, coñecer e gozar con múltiples xogos populares da man da firma Belaísca. Merenda Medallas é un percorrido no que se fai protagonista a paisaxe, a natureza e exemplares de carballos centenarios e outras árbores que amosan a potencia e o potencial do contorno rural con recunchos case inalterados durante os séculos, onde o aire puro é o mellor complemento para os corredores. E se só queren participar como público animador, saiban que ás 5 da tarde dan comezo as carreras infantís e ás 6 arranca a proba absoluta de algo máis de 10 km. Cuarta edición dunha cita na que xa están inscritos máis de 200 deportistas.